Benvidos a esta viaxe polo rico legado inmaterial de Galicia e concretamente pola Costa da Morte. Nesta terra máxica, onde a tradición se funde coa natureza, atopamos un tesouro inestimable. O mundo rural é un refuxio de tranquilidade e calidade de vida, lonxe do ruído e do estrés da cidade. Vivir no campo significa respirar aire puro, gozar de paisaxes impresionantes e reconectar coa natureza. Aquí, o tempo flúe doutro xeito. Os amenceres son máis serenos, as noites máis estreladas e cada estación vívese con intensidade. Estamos en esta bequiña porque xa o deixaron os nosos antepassados. Entonces criamos os nosos rapaces e agora quería que os meus netos seguiran con esta bequiñas. Leite extraído das nosas vacas, que logo suministramos a xente do pobo, e co que nos sobra facemos queijos. A bertolina é un aparello que sirve para cortar erva, toxo e moitas máis cousas. Eu úsoa para facer os buratos das patacas e para cortar a erva. É unha maquinaria impresionante. Ademais, o rural ofrece grandes oportunidades, unha comunidade máis unida, produtos frescos e naturais, e un ritmo de vida que prioriza o benestar. Avoa, cales foron os avances tecnolóxicos que máis te sorprenderon ao longo dos teus anos? Mira, miña netiña, e me sorprenderonme todos cando viñeron, porque mira, cando eu era pequena casi non tiñamos luz, era moi pouquiña cousa. E despois, cando xa era grandiña, veunos unha radio e só oíamos cousas que xa nunca pensábamos oílas. E despois, veunos a lavadora que xa nos quitou as mulleres do rural o traballo máis grande do mundo de ir lavar o río. E agora veunos na televisión e iso para nós xa foi un mundo grandísimo. Como se suele panillar? Pois trabállase con 2 pares, 4 panillos para facer o movimento, por exemplo neste que hai que facer uns nudos, os vanse pasando os pares, un pa aquí, outro pa aquí, e este pa aquí, este pa aquí, este pa aquí. Co teletraballo e as novas tecnoloxías, agora é máis doado combinar o mellor dos dous mundos. Se buscas máis liberdade, máis espazo e unha vida máis auténtica, o rural agárdate. É o momento de redescubrilo e facelo o teu fogar. O rural é moito máis que un lugar no mapa. É formar parte dunha comunidade viva, conectar coa natureza e redescubrir un ritmo máis humano. Aquí a tradición e a modernidade danse a man, combinando cultura, innovación e calidade de vida. A Costa da Morte non é só un espazo para visitar, senón para vivir, crear e crecer, porque o futuro tamén se construe dende aquí.